Avanzan os trámites para dar comezo á reforma da Estrada Vella de Marín. Hoxe a conselleira de Infraestruturas anunciou que a Plataforma de Contratos Públicos de Galicia recolle xa o inicio da licitación. Que se converta máis en unha rúa e menos nunha estrada para transformar esta estrada PO 546 no eixo, nun eixo de mobilidade sostible. A primeira fase actuará en 500 metros da PO 546 e conta cun orzamento de máis de 947.000 euros. O obxectivo é dar maior seguridade á veciñanza e garantir desplazamentos seguros. Facilitar os desplazamentos, que sexan desplazamentos seguros aquí na zona de Estribela, pois actuando neste treito de estrada que consideramos totalmente prioritario. O noso obxectivo é pois que os desplazamentos a pé teñan o menor risco posible. O punto de inicio das obras será no barrio de Estribela. Aquí se modificará a sección transversal para ampliar as beiras rúas e dotalas dun ancho mínimo de 2 metros. O vial manterá o dobre sentido e incluirá 3 pasos de peón sobre elevados. Foi necesario pois botar man de muros, de recheos, de voladizos para conseguir pois ese ancho de beirarrúa mínimo que nos garanta a seguridade dos desplazamentos a pé. A intención é que os traballos comecen a finais deste ano ou principios do 2023. Contan cun prazo de execución de 12 meses. Manifestar a miña satisfacción, non? Eu teño que decir que nos últimos tempos e foi a presentación tamén do proxecto na estrada de Xeve, no cruce de Xeve coa de que vai a Campo Lameiro coa que Vendebora, tamén era necesario porque había un colexo alí. Eu percibo unha sensibilidade no sentido da seguridade vial que me dá grandísima satisfacción. Dende a Xunta aseguran que a intervención ten vocación de continuidade, así a intención é actuar nos vindeiros anos en toda a estrada entre Marín e Pontevedra. O proxecto total conta cun orzamento de 7 millóns de euros.